Impensable pasar xa un domingo de Entroido sen ela. Androlla é o embutido este, costilla de cocho con os trociños de pieles sin grasa ninguna e adobada con sal, pimentón e allo. Embutido nunha tripa natural e facémola toda a mao. Aquí en Navia de Suarna levan 30 anos sacándoa de festa. Cando nos empezamos, a xente non a conocía, era un produto moi daqui, de Navia e dos Ancares. E ora, pois a verdade é que sí, que en todos os lados van falando da famosa Androlla de Navia. Tan famoso é xa este embutido da montaña luguesa por todo o mundo que no posto de Paloma, media mañá de feira, as cestas estaban case baleiras. Ahora mismo, pois hai nada, media docena de figureiros, lle chamamos nosotros aquí, que é conocido na Fonsagrada como butelo. E para nosotros o butelo é o do estómago do cerdo, que foi o que aquí toda a vida se chamou butelo. Embutidos artesanais dos que o alcalde presumiu orgulloso de visita polos postos con deputados e outros rexedores da montaña. A xente ven a comprar, é un produto de calidade porque é fundamental, senón é moi difícil pois hoy na gastronomía introducir un tipo de embutidos como é a androlla e é típica do carnaval, o sea que o éxito está prácticamente garantizado xa a media feira. Creo que esta festa da Androlla, que xa leva 30 edicións, pois é un impulso importante para un concello como Navia de Suarna, un impulso importante para toda a comarca da montaña, que tanto está a sufrir o despoboamento do rural, non? E se aquí era difícil mercar unha peza deste afamado manxar, para probalo había que facer longas colas. Servíronse máis de 250 kilos de produto na degustación gratuita. O día está axudando moito, e entonces a xente, bueno, pois, ten gana, chuviu este ano, chuviu moito, e a xente ten gana de festa e aproveita un día como hoxe. Familias enteiras ateigan a Praza da Vila esta chegada de Madrid. Con familia, mira, toda la familia Gegúndez andamos por aquí. Venimos todos los años por aquí, por Galicia, entonces al final la androlla, el butelo, chorizo, todo es un manjar. Y en carnaval ahora más aún. Si incluso lo llevamos para Madrid, comemos allí también androlla, en Madrid. Toda la familia e todos. Veñen a darse o gusto. Non hai cousa máis rica co caldo, e o caldo, o grelo e a androlla de Navia. E pasar estes días festivos na vila. Pasar el fin de semana, sí, somos de la parte de Ibias y venimos a pasar el fin de semana. Fantástico tiempo, la androlla en Navia, aquí fabuloso todo y muy bien. El sitio es precioso, que yo nunca había venido aquí, muy bien. A festa que continúa ata media tarde é o cumio dun gran ano para Navia de Suarna.